Que tal, amigas? Que tal, amigos? Como estades? Boas tardes, aquí dende o bar da cantina e preguntaredesvos que facemos un xoves á tarde por estos lares. Pois non queríamos deixar pasar a ocasión nunha semana tan importante para o Club Deportivo Arenteiro. Temos o último partido de tempada o sábado en Salamanca co primeiro equipo, pero, por suposto, temos esa finalísima, esa volta do playoff do Arenteiro Promesas e non queríamos deixar pasar a ocasión e ter por aquí a Mar Barreiro e Óliver. Que tal, como estades? Boas tardes. Hola, moi boas. Pois Boas. nada, agradecer a Óliver e a Mar que estén por aquí con nós, que se pasen polos micros do bar e charlar un pouco con eles na previa do que será ese partidazo do domingo, que recordamos xa para empezar, domingo ás 6 da tarde en Espiñedo, Arenteiro Promesas Muiños, final digamos, a volta do playoff, e o Arenteiro terá que remontar ese 2-1 se quere acadar o ascenso. Pero, bueno, deso falaremos un pouco máis adiante. E nada, para empezar un pouco cronológicamente como foi a tempada, chegan Mar Barreiro e Óliver, neste caso en verao, ao Arenteiro Promesas nunha remodalización e cambio na estrutura do club. E non sei como vistedes vos dende dentro do equipo a evolución desde ese verao, desde ese inicio de temporada hasta ahora, hasta o último partido da tempada. Dalle, Oliver. Bueno, pois no meu caso a adaptación foi moi boa, dado que a maioría de compañeiros xa os coñecía, e de feito con algúns xa había xogado, e nada, ao principio costounos un pouco conocernos, pero según foron avanzando a competición, con entrenamientos e demais, pois a día de hoxe considero que a evolución foi moi boa. Sí, eu coincido con Oliver que creo que o equipo foi de menos a máis, ao final cambio de corpo técnico, cambio de media plantilla prácticamente, e de 6 xogadores que quedaron, salvo 4 ou 5, o resto eran xogadores que o ano pasado tiveron moi poucos minutos, entonces, bueno, quizá foi un proceso de adaptarse, todo moi rápido, eso nas primeiras jornadas nos privou de bastantes puntos, que creo que ao final pues, nos penalizaron un pouquiño de cara á Liga, e creo que agora nesta segunda volta estamos moito mellor e que chegamos moi ben a este tramo final de Liga. Xa para ir avanzando, ahora vouche facer a ti, vou empezar con Marc directamente. Quería que nos contaras un pouco cal é a túa metodoloxía de traballo que empregas neste caso no filial do Arenteiro, cales son os objetivos en canto a xogo que pretendes co equipo e o rendemento que se quere sacar de cada xogador. A ver, falar de metodoloxía a nivel regional é complicado porque tes que adaptar moito, tes moita xente que está fora por motivo de estudo, de traballo, ao final tes que adaptar todo iso para preparar o equipo da mellor maneira posible. Nos que facíamos era adestrar 3 días, o primer día habitualmente era o martes, un poquinho corrixir cosas do anterior partido, comentar o que fixemos ben, que tamén é moi importante, traballar sobre iso, despois sobes falar de rival, puntos fortes, puntos débiles, e facelo en campo, e despois o venres, que habitualmente era o día que estábamos todos, pois e quizá o plan de partido, estrategia e demais, porque é o día que temos para facer todo a nivel regional. En canto a obxectivos, bueno, o obxectivo que tiñamos era quedar o máis arriba posible, con vistas ao ascenso e facer un bo papel na Copa. Quedamos segundos na Liga, empatados co líder, chegamos a cuarto da Copa, entonces creo que por esa parte foi unha boa tempada, pero bueno, agora o que importa é o ascenso, polo menos pola miña parte, por moi boa temporada que fixésemos, se non se consigo o ascenso non me vai quedar bo sabor de boca. Exactamente. En canto a Óliver, agora mesmo lesionado unha lesión de menisco, como vives, como estás levando o tema da lesión e sobre todo sendo un dos capitáns, como vives este final de temporada sen poder axudar o equipo no campo, polo menos? Bueno, pola miña parte un pouco jodido, a verdad. Foi unha pena, fai 2 meses que me lesionei, opereime fai un mes, e bueno, e desde entonces animando como que máis, bueno, intentando darlle consellos aos compañeiros,
para mellorar e nada. Eu estou 100% convencido de que ahora mismo estamos moi ben e que imos gañar o domingo. Señor, falando xa un pouco de cara a ese playoff, no? O objetivo da temporada estaba, supoño que estaría claro que sería, como dixo Marco, quedar o máis arriba posible, neste caso a cada hora ascenso. Despois de estar toda a temporada aí tocando, rozando, titubeando co primeiro posto, toca acadalo no playoff. Como chegou o equipo a estas últimas 2-3 semanas de competición ao playoff, digamos? A ver, eu creo que o equipo chega ben, ademais, na última xornada en Coles remontamos un 2-0 na segunda metade, que nos permite acabar de segundos e xogar a volta na casa. A segunda volta, como dixen antes, foi realmente boa, só unha derrota, conseguimos mellorar en moitos aspectos, por exemplo, fora da casa nos costaba moito en campos pequenos, xa lle costaba o ano pasado tamén a este equipo, na primeira volta nos costou moito, nesta segunda melloramos moito nese aspecto, e creo que somos moito máis competitivos, nos adaptamos moito mellor aos partidos e creo que iso é unha das melloras que tivemos e que fai que agora cheguemos moito mellor que se este partido se disputase, por exemplo, en outubro ou novembro, que nos costaría moitísimo máis. Porque agora falando xa do enclave dentro do playoff, derrota por 2-1 o fin de semana pasado en Muiños, como viste dese partido? Bueno, eu dende fora, pois é verdad que costounos entrar en partido. Os primeiros 20-30 minutos eles puxéronse 2-0. Pero bueno, nós conseguimos frenar esa racha coa que viña en ese partido, marcamos o 2-1 rápido, nada, desde aí foi un partido cos dous equipos tiñamos bastante medo, porque nós considerábamos que, bueno, o 2-1 non era un mal resultado, xa que gañando na casa pois tiñamos altas opcións, e iso. Sí, eu creo que eso, como di Oliver, é un partido distinto ao que pudo ser un partido de Liga, porque eles noutro momento pois podían facer daño á contra e tan só tiveron unha ou dúas chegadas con certo peligro, pero nós tampouco arriesgamos tanto como podría ser un partido de Liga, porque confiamos en que na volta na nosa casa ser capaces de gañar o partido. Tivemos 10 minutos malos, 10 minutos onde encaixamos 2 goles e realmente estábamos un pelín fora de partido. Marcamos pronto 2-1, iso creo que nos deu moito e despois a segunda parte foi de bastante respeto. É certo que hubo algunha outra ocasión, pero eu creo que por parte dos dous equipos creo que demos por bo ese 2-1 e deixar todo para a volta. Tamén ningún quería arriesgar demais. Entonces, como afrontades, como afronta o equipo este partido de volta en Espiñedo 2-1, hai que remontar, como afrontades? Pois con moita ilusión. Eu que lle digo aos compañeiros durante toda esta semana e anteriores que estou 100% convencido de que temos que gañar este playoff, aínda por encima nun escenario como Espiñedo, a nivel motivacional, ca nosa xente, pois enfrontámoslo con moitas ganas de gañar e ascender. Sí, a ver, sería unha ilusión conseguir este ascenso e despois de toda a temporada conseguilo nun campo como a Espiñedo, pois sería poñerlle o broche de ouro. O noso partido temos que ter claro que ten que ser un partido largo, sobre todo esa primeira media hora pasou na Liga, pasou outro día no partido de ida no playoff, é un rival moi forte, ten xogadores de moitísimo nivel que prácticamente todos xogaron de primeira regional para adiante, en preferente, incluso en terceira división. E nós temos que facer un partido largo, un partido onde cheguemos con moitísimas opcións á segunda parte, porque aí é sobre todo o noso forte, o físico, e esperamos, ademais, que con Puxe de Espiñedo, que esperamos que haxa moita xente, pois tamén nos axude. Sí, precisamente iba por aí. Non sei que pensades, se será un extra de motivación para os xogadores xogar no campo de Espiñedo, e que de seguro haberá un gran ambiente por ali. Sí, por suposto, a ver, xogar en Espiñedo para nós ten dúas ventaxas moi grandes, ademais de outras. Unha é que é un campo grande que a nos debería favorecer, un campo onde o aspecto físico é fundamental.
E despois o tema da afección. Nos, se xoamos este partido na Uceira, a grada son o que son, caberían 50 personas sentadas e todo o mundo tiría que estar de pé, posiblemente moita xente non iría, pois o feito de xoar en Espiñedo, tamén se puxo o partido domingo para que non coincidise co primer equipo que ten un partido histórico en Salamanca, que non haxa ningún partido de base, que todo o mundo poida acudir. Entonces, bueno, creo que o factor Espiñedo, pois, a nivel de todo, non só de motivación, debería ser moi importante e oxalá así o sexa. Sí, Sí, o nada, mismo digo, aí estou con Marc que, bueno, que desde aquí pois a todos os socios que nos podan vir ver, toda a xente do Carballiño, rapaces da base, pois a nos gustaríanos moito porque sería unha motivación moi grande para afrontar un partidazo, como que é. exactamente, sí, eu dende aquí recordar que o domingo recordamos este partido de volta, domingo a 6 da tarde en Espiñedo, que penso que pode ser unha gran oportunidade para ascender, que tamén sería un broche de ouro para todo o pueblo para pechar esta temporada, e que nada, animamos aquí dende aquí a todo o mundo que se pase polo Espiñedo e que disfrutemos dunha xornada de domingo e que acaben ben a cousa. Sí, a ver, eu creo que de ascender o domingo sería un paso moi importante para o club e tamén para a base, porque ao final digamos que somos como ese equipo trampolín, non? Ese equipo que está entre o primer equipo e a base, que ahora mesmo hai moita distancia entre eles a nivel de categorías, pero se este domingo ascendemos, recortamos unha categoría e esa xente que ven por detrás, que o está facendo moi ben, temos un cadete Liga Galega, temos un infantil que vai primeiro e pode ascender tamén, pois esas xeracións, pois en un par de anos se poden favorecer deste traballo e competir en boas categorías e estar cada vez máis preto do primer equipo. Sí, dende logo que sería importantísimo para o club. Pois nada, Marc e Oliver, que de novo agradecervos que estedes aquí con nós, que vos pasarades polo micro do bar da cantina, que nada, moita sorte para este domingo e repetimos, domingo ás 6 da tarde animamos a todo o mundo que acude a Espiñedo a ver esa final, esa volta do playoff de ascenso. Bueno, gracias a ti, Darío, por esta entrevista e oxalá pois haxa a maior xente posible en Espiñedo e por suposto que consigamos o ascenso e sexa o broche de ouro da temporada. Eso mismo digo, gracias a vos, Darío, decirvos que facedes un traballo magnífico e que estaremos encantados que estedes o domingo en Espiñedo animando como facedes co primeiro equipo e sexa unha festa ao acabar o partido. Exactamente, esperemos que así sea. Por nada, gracias a ambos de novo e nada, vémonos o domingo ás 6 en Espiñedo nese Club Deportivo Arenteiro Muiños. Estiven fora loitando